imos a comentar. Non máis lumes, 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 non máis lumes. E que pensamos da eucaliptización? Non, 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 a eucaliptización. Non, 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 a eucaliptización. Non, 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 a eucaliptización. Non máis lumes, non máis lumes, non máis lumes, non máis lumes. Non máis lumes, non máis lumes, non máis lumes. Non máis lumes. Non máis lumes. Moi ben, moi ben. Bueno, moi boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, gustaríame facer o primeiro agradecemento á PDR, que foi os encargados de facer esta convocatoria, esta concentración. Realmente foi feita con moi pouco tempo e quizáis se podría fazer de outras formas, pero realmente creemos que moitas veces había que aproveitar a situación que levamos vivindo nestas últimas 2 semanas. E principalmente a quen quero dar gracias tamén a cada un e cada unha de vos que estades aquí no vosso tempo de lecer e que realmente podíades estar facendo outras cousas, pero que estades optando e por facer unha denuncia social por un problema que levamos acarreando non dun período corto de tempo, senón que é casi un problema que temos estructural na nosa propia sociedade. Bueno, como acaban de presentar, como presidenta da Mancomunidade de Montes, que realmente de Pontevedra, que é un organismo conformado por 13 comunidades de montes do municipio de Pontevedra, levamos vivindo con bastante preocupación a ameaza que levamos sufrindo cos incendios forestais nestas últimas 2 semanas. De feito, non só unha amenaza, senón que chegou a ocasionar danos directos. Danos como puideron ser nas contornas de Osalgueiral, de Xeve, de Ponte Sampaio ou mesmo de Lérez. Pero non só se pode resumir no problema que temos nós aquí en Pontevedra. Como podemos ver, é un problema que ven acadando a todo Galiza. De feito, os incendios, dende que comezaron, pasaron por Rivas do Sil, en Lugo, pasaron por Tribes, Fainada, ahora en Ourense, pasaron por Porto do Son e por Santiago de Compostela en A Coruña, e pasaron por Catoira, por Caldas, por Arbo, por Mondariz, por infinidade de sitios en toda a provincia de Pontevedra. Vemos que non é un problema que só este pasando a nivel Pontevedra, a nivel Galicia, e senón marchamos ao norte de Portugal ou podemos marchar incluso ás Illas Canarias. Xa vedes que é un problema que temos arraigado e que temos que tratar de paliar dunha vez por todas. Nós vamos a centrar principalmente no que temos aquí, que é o que nos afecta máis cerca, e realmente estás a valorar, non últimamente, cales poden ser as causas, porque está en boca de todos, convertiuse en un monotema. Non quen non estivo falando dos lumes forestais, quen non miraba po ceo e miraba como estaba o ceo coberto de fume. Foi un monotema, a todos nos preocupa e principalmente a todos nos afecta. Queda solo no monte? Non, é un problema que temos a nivel territorial, un problema que temos a nivel social. Cales son as causas? Tratar de enfocalo nunha causa concreta é cometer un erro. Pero que sí que non é ningún erro é dicir que a única causa e a principal causa é o factor humano, por diversas circunstancias, pero o factor humano sempre está detrás de todas estas causas. Eso é o que non podemos consentir, sexa por negligencias, sexa por intereses particulares, intereses económicos ou mesmo por intereses políticos. Cada un deles, ao final, entre todos non só suman, senón que se multiplican.
O problema que acabamos tendo non é unha suma de pequenas partes. En cada zona hai diversos problemas, dende a expansión de especies pirófitas ao largo e ancho do monte ata o abandono, como se di en moitas ocasións, non? Que despois é outra das cousas que me gustaría decir. As redes sociais se inundan de comentarios, de fotos, de información, de desinformación. Temos que ter capacidades críticas, temos que ser críticos e saber xestionar a información e, sobre todo, temos tamén que tratar de evitar moitas veces o emprego de réditos, non? Que eso pode levar a que esta situación se malverse. Despois, en canto ás consecuencias, que decir, as consecuencias son innegables. Non só son de carácter económico, son de carácter económico, de carácter ecolóxico, de carácter social, e de unha forma totalmente incalculable. Como calculas a pérdida de biodiversidade, tanto de flora como de fauna que temos no monte? Como calculamos a presión social daqueles que están defendendo que o lume chega hasta as súas casas? Como calculas toda esa preocupación e esa tensión social? Moitos, como decimos, son os motivos. E isto temos que tratar de afrontalo con moita seriedade. Despois, xa vedes que moitos organismos son os que influen. De feito, escoítase moito de as comunidades de montes, que como abandonan o monte. Para empezar, é moi ben facer críticas. Eu aquí estou representando a organismos como son as comunidades de montes. E para que non as saiba, as comunidades de montes son organismos abertos e participativos. Todo aquel que considere que ten que facer críticas ou aportacións, que non a fagan nos bares, non a fagan nas rúas, que as fagan nas asambleas, que acuda ás súas parroquias, que se involucren nas súas comunidades de montes e que ali é onde ten que facer as críticas e onde ten que participar. Para que non o saiba, ademais as comunidades de montes, as xuntas directivas e incluso o funcionamento é de carácter totalmente altruista. É moi fácil falar de comunidades de montes, pero dentro das comunidades de montes hai persoas coas súas ocupacións, coas súas responsabilidades e que ainda invirten un tempo dunha forma altruista en preocuparse polo que sucede no seu entorno. Pois, como vos digo, ao final son persoas igual que todos nós, polo tanto, quen teña que aportar, que pode aportar, e hai metodoloxías como aportar. Ademais, tamén se critica moitas veces, grupos ecoloxistas, coitado por aí, funcionan exactamente das mesmas formas, e gracias moitas veces a eles se leva a cabo este tipo de convocatorias ou se fan moitos actos. Outro día vou a facer un pequeno eco dun comentario que facía un profesor de Enxeñería da Facultade de Pontevedra, chamase Juan Picos, que titulaba o seu artigo de opinión como culpables e cómplices. A verdade é que comparto enormemente ese artigo, porque todos somos cómplices moitas veces deste pasotismo, deste abandono que está sufrindo o noso entorno. Porque realmente o que pasa no monte queda no monte? Non. O principal problema que tivemos no 2006 non foi só todo o que se perdeu no monte. Foi a desregulación, que se alterou completamente o ciclo hidrolóxico. Cando viñeron as choivas, o que se produciron foron inundacións, pérdida de chan. Onde acabou toda esa terra? Acabou nos ríos. Eses ríos son os que nos suministran a auga que bebemos. Todo ese fume que chegaba ás cidades, respirámelo, provoca problemas de saúde, sobre todo nos montes periurbáns. Despois, onde acababa esa terra? Nos bancos marisqueiros, os que dan sustento a moitos traballos, e que ademais son os que alimentan o marisco que comemos no inverno. Ai, que rico, non? Pois como vedes, todo está conectado e todo nos afecta. E despois, simplemente por facer, porque non hai moito máis que dicir, este tema poderíamos estar dándolle voltas e voltas, porque realmente é para estudialo con moito detemento. Quero dar un forte agradecemento, síntome orgulloso de formar parte do equipo de extinción de incendios forestais de Galicia. Dentro do Pladiga, ese plan elaborado pola Xunta, donde se supón que elabora unha serie de obxectivos, tanto de control como obxectivos complementarios para tratar de paliar
O problema dos lumes establecese moitas cousas, entre eles cantos cartos se van a invertir en prevención e cartos se van a invertir en temas de extinción. Ao final superáronse non só críticas da ciudadanía, senón críticas de organismos públicos de que se está invertindo excesivamente en extinción. Nós levamos denunciando que se debería invertir moito máis en temas de prevención. A prevención é só ter desbroces e desbroces, como se moitas veces se simplifica, non. A prevención non é só eliminar materia no monte. A prevención ven dende a educación. Todos e cada un de nós temos que ter unha conciencia dende cando falamos no noso círculo cercano ata como profesores, ata como traballadores do propio monte. Esa é a verdadeira prevención. Os lumes, como vos dixemos, é de factor humano. Eso é o que non pode pasar. Entón, a prevención, a parte de esa, é traballos no monte. E, ademais, dar unha continuidade. Dice moito eso de que os lumes apagan inverno. É certo, con moitos traballos. E, ademais, educación, vale? Creo que se remata. Xa para finalizar, dicir, e quero que quede claro, que se non somos parte da solución, somos parte do problema, vale? Pois, para continuar, vamos a ceder tamén un espazo para que poida falar o presidente José Fat Puente, que é presidente do Comité de Empresa de SEACA. O primeiro, agradecer a xente da Asociación en Defensa da Ría, o seu traballo en defensa de todos os temas relacionados co ría, non sei por lumes, sempre están por recheos, por zona de Ence, con moitos problemas de paneles, darlle gracias por ser. Os brigadistas que estamos aquí representados somos todos brigadistas da empresa pública SEACA, propiedade do 100% da Xunta de Galiza. A nosa situación é que só traballamos 3 meses. Xogamos a vida por 1.000 euros, máis ou menos, por vos unha idea. Este verán que está sendo moi difícil, con moitos ventos, con lumes moi peligrosos, moita xente está pasando situacións moi apuradas. Está moi ben que o señor presidente da Xunta de Galiza, o señor Feijóo, nos dé as gracias e nos consigue dos mellores de extinción de Europa, pero creemos que non é suficiente. Levamos 9 anos en un convenio e 9 anos reclamando poder traballar nisto. A xente vai se facendo maior, van tendo fillos, unha vida, e este non é un traballo para os jóvenes. A maioría do sector sempre se di que somos 7.000 bombeiros en Galicia, é mentira. No sector neste momento hai 7.000 personas, incluyendo a militares, garda civis, Policía Nacional e demais actores implicados nos lumes. O que somos os bombeiros realmente estamos máis ou menos 4.000 persoas. Unhas 2.000 e pico a través da Xunta directamente, que son funcionarios, uns 500 da empresa pública SEACA e os demais contratados a través de Traxa dos concellos. Isto implica moitas diferenzas de salarios, de traballos, de riscos, de formación. Nós non somos bombeiros, somos peóns forestais e da caza. Non temos nin a formación necesaria, nin vamos a ser bombeiros en ningún lado. Eso quere decir que nos estamos arriscando a uns lumes cando nós como traballadores non temos por que pasar riscos. Non queremos que nos traten de héroes ni que nos den as gracias. O que queremos é ter un traballo digno e que este traballo sea reconocido pola sociedade. O 60% da xente que traballa en extinción neste momento en Galicia é xente eventual. Hai brigadas das que ningún dos 4 entregantes dunha brigada teñen experiencia nos lumes, con todo o risco e medo que este supón para a xente que aparece no lume por primeira vez, non? Creemos que isto non é sostible. O normal é que un corpo de bombeiros sexa profesional e teña formación adecuada para pagar os montes. Outro problema que estamos a ter agora co rollo do lume é que cada vez entran máis empresas privadas na xestión dos lumes. O negocio de extinción neste momento son 100 e pico millóns de euros. En vez de estar facendo prevención, se calcula que por cada euro de prevención aforramos 1.000 ou 2.000 en extinción, non se destina os cartos a extinción en este momento maioritariamente a empresas privadas. Isto quere dicir que cada vez hai máis cartos nas extincións do lume. Ou quere dicir que vai haber un problema ético entre a xestión da empresa que quede máis traballo e que ardan ou non arda. Este país leva ardendo 20 anos, ou 30 ou 40. Non vai cambiar os motivos de que o país arda. O que pode cambiar que isto arda trozos máis pequenos é que se faga prevención, que se fagan franxas verdes de especies non pirófitas, que o lume, cando colla un trozo, non poda saltar o seguinte, que se amplíen as carreteras. Non se trata de limpiar o monte non é un jardín. O que se trata de que o lume poda afectar aos mellores cachos posibles.
A política forestal deste goberno dende hai 20 anos básase principalmente na plantación de pinos e eucaliptos, a pasta de papel, e agora queren promover o cultivo enerxético. Nós temos que fundir o país. O que habrá que plantar son especies que non ardan cos lumes e que non consigan que iso se evite. Temos que basar os montes nunha produción de enerxía, unha produción de papel, non é futuro para os nosos bosques. Non son bosques, son plantacións, como que planta leitugas. Tamén pensamos que vai sendo hora de cambiar a política forestal deste país. Ou invertimos no forestal, ou gran tendremos a desgracia dos lumes, non? É pouco máis... Para acabar xa, vou dar lectura ao manifesto que dixemos na PDR para esta ocasión. Pola defensa dos nosos montes, non máis lumes forestais. Galiza arde. Arden máis unha vez os nosos montes, como arderon hai 10 anos na maior das vagas de lume forestal dos últimos tempos. Como arden ano tras ano, en canto as condicións de temperatura, humidade e vento son propicias. Porque o monte galego é un polvorín que semella agardar pola man que prende a mecha criminal e destructiva. Porque os montes galegos están a monte. Certamente, e con independencia de cal sexa a causa concreta que teña provocado cada un dos sempre excesivos lumes forestais, a causa última radica sempre na situación estrutural do noso monte. Galiza arde polo abandono case secular do rural e pola falta dunha política forestal axeitada. Galiza arde pola existencia dun modelo baseado na implantación dun monocultivo de eucaliptos, un modelo que impide na práctica a diversidade de usos, que provoca a proliferación de material altamente combustible no monte e que ten como único objetivo alimentar de madeira a noxenta fábrica de Ence en Lourizán. Unha fábrica ilegal protegida polo Partido Popular en contra da vontade da inmensa maioría social da comarca. Porque o monte é moito máis que forestal. O monte ten na explotación forestal un dos seus usos, pero ten na diversidade de usos a maior das súas riquezas. É só un modelo que en de valorizar estas potencialidades do monte poderá devolverlle o seu valor social e económico e impedir o tempo as reiteradas queimas. Porque só un modelo de explotación diversificada do monte, socialmente máis xusto e medioambientalmente máis sustentável, pode facer rendível a súa explotación e xa que logo devolver a poboación o interese polo seu coidado e explotación. Porque o monte galego, cunha poboación envellecida e que xa non fai uso dos seus recursos, ten perdido a súa función social. Porque os lumes na Galiza hai que apagalos no inverno, cunha política de prevención que só será posible se somos quen de fixar poboación no rural. Faise absolutamente necesaria unha política de prevención, unha política forestal que mude drásticamente a situación actual no que fai a superficie arborada, coa introdución de especies caducifolias que non só crean maior valor engadido, senón que fan diminuir os riscos de lumes forestais. Unha política de prevención que sempre vai ser menos custosa e máis eficaz que as políticas de extinción potenciadas desde a Xunta de Galiza, tanto desde o punto de vista económico como, sobre todo, desde o punto de vista social, en vidas humanas, en bens materiais e en valores ambientais. Neste sentido, denunciamos a política forestal da Xunta de Galiza, que para nada resposta a estes principios, que carece de políticas de prevención e que deixan mans das empresas privadas o desenvolvemento de plans de extinción cunha pésima planificación, e que, tal como veñen denunciando desde as mancomunidades de montes en Mancomún e as brigadas de extinción, adoecen de falta de medios, cunha drástica reducción de plantillas, a realización de quendas intermináveis e unha evidente descoordinación do traballo. Denunciamos así mesmo a Lei de Montes aprobada polo Partido Popular, unha lei que, entre outras cousas, abre a porta a recalificación dos montes queimados e a forestación de terras con vocación agrícola, o tempo que potencia o establecemento de monocultivos en grandes superficies. Exiximos unha nova política forestal que contemple as medidas encamiñadas a modificar a situación dos montes no sentido que vimos de describir
e o desenvolvemento de programas de rexeneración dos montes queimados para evitar a perda de solo e a incidencia negativa sobre as augas dos nosos ríos e rías das cinzas arrastradas cando cheguen as choivas. Na APDR somos conscientes de que o lume forestal non debera beneficiar a ninguén, que leva ano tras ano a destrucción dun patrimonio de elevado valor social, económico e ambiental que dificilmente poderá ser recuperado de continuar esta dinámica de sucesivas queimas forestais. En este sentido, entendemos necesario fomentar a educación ambiental e promover na sociedade valores e comportamentos compatíveis coa defensa do medio ambiente. Así, pois, repudiamos as actitudes incendiarias e animamos a non ser cómplices con actitudes ou prácticas que poidan conlevar risco potencial de lumes forestais. Xa por último, queremos insistir na necesidade de fechar a fábrica de Ence, como dixemos, principal beneficiaria da existencia dun monte baseado no monocultivo de eucaliptos e dun modelo forestal incompatible coas mínimas medidas encamiñadas a evitar os lumes forestais, por un monte limpo e ordenado, por unha política forestal que en de fixar poboación no rural, pola diversificación de usos no monte, por unha política de prevención eficaz, non máis lumes forestais, nin ence, nin eucaliptización.